A Operación Tempus Ixa rematou cos plans de instalar unha fábrica de tabaco clandestina nunha nave da parroquia pontevedresa de Cerponzóns. No marco das pesquisas levadas a cabo entre a Axencia Tributaria e a Policía Nacional, tamén se incautaron 142 kilos de tabaco de pipa e material pro seu manexo e produción. En relación a la operación Tempus Ixa, creo conveniente señalar que esta operación empezó en el mes de agosto y terminó en el mes de noviembre del año pasado. Se dio cuenta ahora, en el mes de febrero, porque se ha considerado que las operaciones vinculadas a la misma se pueden dar por finalizadas y, por lo tanto, pues la información puede proporcionarse ya. Detrás destes plans estaría, segundo as pesquisas, un home natural de Ponte Caldelas e veciño de Poio con antecedentes por contrabando de tabaco que xa foi detido. Foi precisamente un envío clandestino do que tiveron coñecemento os axentes o que puxo o foco sobre este sospeitoso. Despois localizaron o tabaco na nave de Cerponzóns, valorado nuns 11.000 euros. Es verdad que en pleno siglo XXI produce una cierta extrañeza incautar tabaco. Todos recordamos aquellos tiempos en que el contrabando de tabaco era un elemento central en las actividades delictivas de Galicia, por ejemplo con Marcial Dorado. Y en todo caso, pues este tabaco es tabaco que se fuma en pipa y, por lo tanto, dirigido a un público concreto. Aparentemente con una rentabilidad escasa, pero es verdad que la delincuencia a veces puede sorprendernos a todos. Este tabaco está incluído no ámbito de aplicación do imposto especial sobre os labores do tabaco. A investigación está agora en mans de Aduanas e Impostos Especiais da Delegación Especial da Axencia Tributaria en Galicia para a incoación do procedimento sancionador por infracción administrativa de contrabando de tabaco.